o convenio que hai con Marrocos, po partir dese caso concretamente, fala de que a persoa ten que ser previamente registrada nunha comisaría de policía, é dicir, a súa detención, e que cando se entregue a Marrocos, Marrocos ten que facer un recibo, estender un recibo non? de recepción desa persoa. Neste caso de, de Melilla non se cumpliu nin a unha nin a outra. É dicir, nin sequer o tratado ese que, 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 que xa vai contra a lei, non? É dicir, é un tratado que se fai co, co Marrocos que vai contra a lei de estranxería, non? dicir, xa hai un choque aí, pero que nin sequera se cumpliu ninguna delas. Unha devolución en quente é a detención dunha persoa tentando entrar nun país, detención, non, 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 non entrando, no, non que se lle para na, na, no aeroporto, non? É dicir, como estes casos, ou como que entra na patera, non? e a devolución automática, sen rexistro e sen ningún tipo de proceso e sen ningunha tutela judicial de ningún tipo da persoa a outro país. Non? Cando moitas veces eh, o que ocorre que as persoas son devoltas a países do que non, non, non proceden. Non? Entón, Esta é unha práctica que se fai en España dendai, dici o ministro, dendai de Zanos, que se fai no río Ebros en Grecia e que se fai probablemente nas costas de Albania polas portulleras fran italianas, é unha política estructural da Unión Europea.